Ben, boas tardes a todos. María José máis eu imos presentar algunhas mostras do resultado da colaboración durante estes últimos anos. Tanto nun caso como noutro, imos repartir a presentación en dúas partes, tendo en conta o tipo de datos que analizamos, pero tanto nun caso como noutro, no que respecta ao noso grupo, é dicir, era un tipo de investigación que xa viñamos facendo, e a colaboración destes últimos anos, a verdad que resultou, como espero que podamos demostrar, polo menos un pouco, resultou moi fructífera. Decía Alberto antes, cando comezou, que eles convertían números en texto, creo que era algo así. Nos o que fixemos, bueno, o noso traballo consistiu en convertir texto en números e a partir dos números intentar entender mellor un pouco os textos, neste caso a lingua e máis que a lingua, como mostrará despois María José. Ben, o que imos mostrar ten que ver con dous aspectos da análise lingüística, por un lado coa análise do que se chama dialectos, variedades dialectais, variedades regionais, chamello aí, e por outro con análise tamén de datos onomásticos, no caso que imos presentar de apelidos. Sobre estes datos, non sei se chegamos a facer minería, eu creo que non, pero algo de cantería sí que fixemos, e a cantería que fixemos foi en colaboración dos dous grupos, e foi aplicando distintos modelos para intentar coñecer mellor o que pasa cos datos lingüísticos. Como posiblemente saben, os lingüistas, cando temos que, eu non sei se a palabra máis adecuada é identificar, pero temos que recoñecer a existencia de variedades xeográficas, de maneira tradicional, pois o que facemos o que se veña facendo é escoller unhas poucas variables e a partir desas poucas variables que eran escollidas de maneira subxectiva polos investigadores, a partir desas poucas variables, pois intentábamos limitar e delimitar variedades lingüísticas. Esas variables identificaban, no caso do galego, esas variedades que tradicionalmente coñecemos, que son a occidental, central e oriental. Esta análise é unha análise cuantitativa, é dicir, primeiro ten a limitación de que o número de variables non pode ser moito, porque cualitativamente resulta despois imposible, é dicir, trazando isoglosas, si en vez de as 88 que están aí utilizadas para a proposta que teñen á dereita, usásemos 150, pois iríamos ter unha rede na que non veríamos nada. Sería imposible facer identificación. Pero, desde hai uns anos, vense, faltalle un C aí, como se mide cuantitativamente a variación dialectal, desde hai uns anos veñense aplicando métodos de análise multivariante para intentar analizar máis variables e, polo tanto, facer unha descripción máis rica da variación xeográfica das linguas. E non só facer unha descripción que supón a identificación de variedades, sino de facer algo máis. Por exemplo, comparar cal é a distancia lingüística entre distintas variedades. Ben, pois neste ámbito, nos fixemos algúns traballos previos á incorporación da rede, despois xa coa incorporación da rede afinamos un pouco máis estes traballos. Por exemplo, aquí é unha mostra, neste caso xa non temos 80 variables, sino que temos 574 variables de distinto tipo, mediante unha análise multivariante, pois conseguimos identificar agrupamentos e conseguimos ver tamén de que maneira se dan as similitudes entre esas variedades. É dicir, no caso destes tres agrupamentos que coinciden cos tres agrupamentos clásicos da dialectoloxía tradicional, pois podemos ver que o primeiro agrupamento, o agrupamento que máis se distingue dos outros dous, é o que está aí marcado como azul, que é o que corresponde ao que chamamos tradicionalmente galego occidental.
Pero este tipo de análises permítenos tamén distinguir, é dicir, nós queremos saber, tendo en conta só variables fonéticas, cal é o comportamento, e tendo só en conta variables morfolóxicas, por cal é o comportamento e se hai similitudes ou hai disimilitudes. E como se pode comprobar con esta mostra que está agora na pantalla, pois o comportamento non é o mesmo, non? É dicir, hai variedades que, desde o punto de vista fonético, quedan máis distanciadas do resto das variedades do galego, como é o caso da variedade occidental, que está no mapa da esquerda, pero desde o punto de vista morfolóxico parece que as variedades que máis se distinguen do resto do galego son aquelas que chamamos occidentais. Ben, ademais de facer unha análise cuantitativa con datos fonéticos e morfolóxicos, que é o que tradicionalmente se fai, poucas veces se fan análises cualitativas, como as que mostrei ao inicio de todo, sobre datos léxicos, porque dice que os léxicos, no léxico cada historia ten a súa palabra, pero, botando man de ferramentas deste tipo, podemos tamén facer análises cuantitativas co léxico, mirar se hai similitude co comportamento das variedades tendo en conta outros niveis de análise e ver se hai ou non correspondencias. Como poden ver aquí, o comportamento é totalmente diferente. Sí que hai unha certa similitude nesa zona máis oriental, isto é, con 136 variables léxicas, vale? Pero no resto das áreas sí que non hai un comportamento similar ao que víamos antes con outro tipo de variables. Pero este tipo de análises, ademais, permítenos facer algo que de outra maneira sería imposible, que é, por exemplo, comparar unha variedade ficticia, que é así, é unha variedade ficticia, que é a variedade estándar, en todas as linguas é unha variedade ficticia, non artificial, mellor dito, coas variedades dialectais, e ver cal é a distancia. Isto de outra maneira non se podería facer, non? Entón, o exemplo, bueno, o que mostro aquí, a visualización que mostro aquí, está feita con datos morfolóxicos, con datos fonéticos é difícil facela, non? Con datos morfolóxicos, e esas gamas de cores mostran, e ademais hai unha etiqueta por riba de cada localidade, correspondente ás localidades enquesadas por atlas lingüístico, pois móstrase a distancia con respecto do estándar. Non? É dicir, canto se, neste caso, asemella a variedade desa localidade con respecto ás solucións adoptadas polo estándar do galego. Non? E ben, se aí as zonas que están en vermello teñen unha similitude por riba do 80%, de maneira xeral a similitude é alta, porque está por riba do 75%, bastante por riba do 75%, e tamén quedan de maneira destacada pois aquelas zonas nas que hai unha disimilitude máis baixa, non? Que é o caso ese do punto de León, que é un punto que está no atlas lingüístico, pero realmente non é un punto de fala galega, porque as solucións non son casi nunca as solucións propias do galego, é máis a zona asturiana. Ben, estas análises podemos decir que son análises feitas desde o punto de vista do experto, é dicir, datos lingüísticos e os expertos, os lingüistas, analizamos eses datos. Pero, desde hai xa 2 décadas, unha década e media, veñense facendo outro tipo de investigacións dentro do que se chama lingüística popular, que é coñecer tamén como os falantes non expertos, os falantes non lingüistas, perciben a variación lingüística. Perciben e avalían, é dicir, como valoran a existencia de variación e como a clasifican, non? E dentro deste ámbito nos fixemos desenvolvemos un pequeno proxecto que, por un lado, ten unha parte aplicada que deu lugar a un módulo, a unha aplicación que se pode descargar por internet para facer investigación deste tipo, non? Para facer investigación do que se chama dialectoloxía perceptiva. E, por outra parte, deu lugar tamén a unha serie de investigacións que están vinculadas cunha tese de doutoramento que desenvolve unha das participantes, das colaboradoras do noso grupo, que é sobre dialectoloxía perceptiva en galego. É dicir, de que maneira os falantes avalían, perciben e identifican as variedades do galego. Vou intentar explicar de maneira simple, creo que se vai entender, en que consiste, que tipos de datos se poden recadar
esta aplicación. A aplicación ten unha primeira parte que é unha recollida de datos sobre o informante, é dicir, sobre a persoa, sobre o usuario que vai facer a proba. E despois, o que é a proba en sí é a audición dunha serie de grabacións de 1 minuto e medio, 2 minutos, e unha vez escoitada esa grabación, o usuario ten que marcar a zona cun polígono similar ao que teñen aí, da que cree que é esa persoa que está falando. Vale? Entón, no caso desta investigación, nos usamos 6 puntos, é dicir, 6 pequenas grabacións, máis unha sétima que explico ao final de onde é, 6 pequenas grabacións, e distintos informantes tiveron que identificar de onde eran esas grabacións. Despois o que medimos son acertos, desacertos, e ademais diso, poñemos en relación iso con outros factores que imos ver ao final. Non? Ben, entón, temos un estímulo, escoitamos unha grabación, e sobre ese estímulo os distintos usuarios foron marcando áreas. Ben, nese mapa que temos aí non se pode observar nada, pero se facemos un mapa de calor, sí que se pode observar os resultados e onde se concentraron as respostas. Non, neste caso era unha grabación de aquí do occidente da Coruña e a maior parte das respostas, por un lado, concentráronse aí, é dicir, que son acertos, e outra parte das respostas é fácil entender para os lingüistas por qué, tamén para os non lingüistas, polos trazos lingüísticos, pois concentráronse na zona que está próxima a Portugal. Non? Ben, para o desenvolvemento desta aplicación contamos tamén coa colaboración do grupo de José Ramón Viqueira, que está por aquí. E, como dixen ao principio, ademais desta información, que é información xeográfica, en canto que está colocada sobre un entorno xeográfico, nos recollemos tamén outro tipo de datos, non? Pois o sexo, a idade, a formación educativa e tamén a distancia entre o punto de orixe da persoa, do usuario que fai a enquisa e máis o punto ao que pertence a grabación. Non? E nas primeiras análises que levamos feito ata agora, vemos que sí que claramente hai factores que están determinando acertos e desacertos. Non? Un deles é a distancia entre a orixe e o punto ao que pertence a grabación, e outro que parece que pesa tamén moito é o nivel educativo. Non? É dicir, canto máis alto é o nivel educativo, máis son os acertos. É dicir, parece que hai máis coñecemento. Non? Isto directamente pode ter co nivel educativo, pero tamén co coñecemento, non? De outras variedades. E, como decía antes, traballamos con 6 grabacións de 6 puntos distintos, máis unha. Esa sétima grabación era unha grabación dunha persoa utilizando o que podemos identificar como variedade estándar. Entón, unha das preguntas que nos facíamos nós é onde colocan os falantes a variedade estándar? É dicir, de onde creen que se fala a variedade estándar? Contestan ou dou eu a resposta? Pois a variedade estándar parece que a que se fala, non resulta tamén ninguna novidade, parece que a que se fala en Santiago. Non? Isto ten explicacións simples e complexas ao mesmo tempo, é dicir, pode estar relacionado con esa idea da capitalidade, pero posiblemente tamén con outras cuestións como a televisión, a radio, en galego, etcétera, que posiblemente estean pesando en que, se temos que colocar xeográficamente, creemos que as persoas de Santiago falan como os que escoitamos na televisión. Deixolle a María José a súa parte. Bueno, pois, hola a todos. Eu vou a falar do que fixemos no eido da onomástica, non? Entón, bueno, pois, os apelidos proporcionan indicadores que están relacionados con aspectos demográficos, étnicos, culturais, xenéticos das poboacións, etc. E a súa transmisión, pois, atende a características que son de tipo socioeconómico, cultural e xeográfico. Entón, dende este punto de vista, pois, nos o que imos a facer é tratar de abordar o problema dos apelidos, ou sea, tratar de identificar rexións de apelidos por unha banda e, por outra banda, identificar patróns espaciais de apelidos subxacentes.
Entón, o primeiro que temos nesta diapositiva, na esquerda, pois temos unha imaxe do traballo de Cavalli e Sforza do ano 91, onde o que temos son dous dendogramas, por unha parte, na parte esquerda, é o dendograma de xenes familiares, e pola outra, pola parte dereita, o dendograma das familias lingüísticas, vale? Entón, eles o que tratan é de relacionar unha cousa coa outra. Na parte dereita, o que temos é o mapa de apelidos feito por Cheshire Lonely no ano 2010 de Gran Bretaña. Entón, como podedes ver aí, pois teñen Gran Bretaña dividido en diferentes rexións de apelidos. Entón, con estes dous traballos e outros moitos que hai na literatura investigando apelidos, sobre todo de Europa, pois foi o punto de motivación para o noso traballo. Entón, podemos decir que os apelidos se poden empregar como unha fonte de información para caracterizar poboacións, xa que a análise do patrón dun apelido pois vai a proporcionar información sobre as tendencias de movimentos de poboación ao longo do tempo. Por lo tanto, o noso obxectivo vai a ser utilizar unhas medidas, que en este caso se chaman medidas de isonimia, entre diferentes rexións, no noso caso esas rexións van a ser concellos, para poder identificar patróns de apelidos, para chegar a construir un mapa parecido ao que construíron Cheshire Lonely para Gran Bretaña. Bueno, aquí nesta diapositiva, nada, simplemente é unha anotación moi sinxela para unhas fórmulas que citarei un poquinho máis adiante, vale? Pois decimos que a similitude ou desimilitude entre rexións barra concellos para nós vai ser cuantificada mediante diferentes medidas que, como adiantei antes, pois serán as medidas de isonimia. Tenemos tamén un índice I que denotará unha certa rexión xeográfica, polo tanto, se estamos pensando no caso de Galicia, este I se moverá de 1 a 315, non? De 1 a N. E cando queramos falar de dúas rexións, pois teremos o par I J. A súa vez, cada rexión vai ter asociada unha colección SSUI de apelidos e para cada par de rexións, a colección de todos os apelidos se denotará por SSUI J. O número total de apelidos dunha certa rexión I, pois o denotaremos por NSUI e os apelidos o denotaremos polo índice K. Bueno, pois con esa notación e coas definicións que veñen a continuación, pois vos vamos a explicar o que fixemos para datos de Galicia e para datos de Asturias. Para Galicia utilizamos a información de 315 concellos que había no ano 2011, agora son 313, e en Asturias son 78 concellos e os datos que utilizamos foron os do Padrón de Habitantes do ano 2012. Como se pode ver aí, en Galicia había case 3 millóns de persoas e en Asturias algo máis de 1 millón de persoas. Para isto, o sea, mirando a base de datos, o que tiñamos eran máis de 20.000 apelidos diferentes en Galicia e máis de 13.000 apelidos diferentes en Asturias, que se corresponden non a toda esa poboación que dixen ao principio, senón a menos poboación, porque nosotros o que fixemos foi eliminar aqueles apelidos que só aparecen en un concello e os que están ben por encima ou por debaixo dos cuantís 5 e 95% do número de apelidos. Entón, aquí, por exemplo, podemos ver na gráfica da esquerda pois o número de apelidos diferentes por concellos e na parte dereita o mesmo pero ponderado por poboación. Bueno, o que temos aí a continuación son os apelidos máis comuns de Galicia, non? O apelido máis común pois, é o apelido Rodríguez. E análogamente pois, temos o mesmo para Asturias, vale? Que en este caso, pois, ahora Rodríguez xa non é o apelido dominante, senón que ocupa a quinta posición. Bueno, entón, retomamos un pouco o que é a isonimia. Isonimia significa posesión do mesmo apelido, pois nós para un concello determinado imos definir a isonimia como a frecuencia relativa dun apelido en concreto K nunha rexión ou nun concello concreto. Bien, non só queremos saber a isonimia para un concello, senón que queremos, como decíamos ao principio, era conseguir un mapa de apelidos para unha determinada rexión. Entón, o que vou querer é, de alguna maneira, unir ou cohesionar dúas rexións, no noso caso, dous concellos. Entón, bueno, aquí temos outras definicións que empregamos no noso traballo para chegar a ese mapa, vale? Isonimia entre dúas rexións, distancia euclídea, de Las, Kerney, etc. Entón, unha vez que calculamos todas esas distancias, o que nos queremos é obter unha representación gráfica das diferentes rexións de apelidos e para iso utilizamos análise multivariante e máis en concreto análise clúster. Para análise clúster, bueno, hai diferentes métodos, como método completo, método de Ward, etc.
para poder chegar a obter un mapa como deses e de outros do ano 2010. Bueno, e aplicamos o análise clúster empregando a distancia de Lasker, esta que tiñamos aquí definida previamente. Por exemplo, aquí temos o mapa de isonimia para o primeiro apelido tanto para Galicia como para Asturias. E se alguén se está preguntando neste momento cal sería o mapa para o segundo apelido, decirvos que fixemos os cálculos dos mapas e que os resultados son bastante similares. Decir tamén que valores altos de isonimia, como por exemplo temos nesta zona do sur de Lugo e da provincia de Ourense, implican pouca variedade de apelidos. Que isto, de alguna maneira, tamén está relacionado con medidas de diversidade que se aplican sobre todo en outros eidos como o eido da ecoloxía. Como vos decía ao principio, nós o que queremos obter é un mapa de rexións de apelidos. Entón, para iso facíamos o análise multivariante e o análise clúster. Cando facemos isto, para Galicia, se nos quedamos con 5 grupos, o temos este mapa, e para Asturias, con 4 grupos, este mapa que temos aquí. A priori, isto non nos decía moito, o mapa de Galicia parece que, de alguna maneira, quería imitar a actual división administrativa en 4 provincias que hai ahora mesmo en Galicia, pero, bueno, hai 5 cores, pero parece que isto se consigue. Entón, o que fixemos foi un corte. Como é sabido, tanto en Galicia como en Asturias, o movimento de poboación cara ás áreas urbanas ou cara á cidade foi bastante importante sobre os anos 70 do século pasado. Entón, o que fixemos foi das nosas dúas bases de datos, facer un corte e quedarnos coa poboación nacida no ano 1965 ou antes. E volvimos a calcular os valores de isonimia para o primeiro apelido, e o mesmo para o segundo apelido, tanto para Asturias como para Galicia. E a segunda etapa do traballo foi o análise multivariante. E o que tivemos agora son estes dous mapas, este para Galicia e este para Asturias. Aquí nos quedamos con 5 grupos e aquí con 4. Bueno, unha vez vistos estes mapas, volvemos a falar con Xulio, que é o lingüista, para ver que explicación lle dá a estes mapas. E entón, el atopa de alguna maneira unha relación entre este mapa e este outro mapa que está aquí á dereita, que é o mapa das dióceses de Galicia. É verdad, aquí hai 6 dióceses, pero este cacho morado que está aquí colle tamén concellos que están na comunidade autónoma de León. O sea, que se nós repetísemos o estudio pegando tamén aquí concellos, veríamos como isto seguramente formaría un clúster por si só. Entón, dos resultados podemos inferir a relación que existe entre divisións antigas e a difusión dos apelidos, é dicir, movementos de poboación, movementos demográficos, etc. A súa vez tamén vemos que hai unha vinculación entre a distribución xeográfica dos apelidos e a distribución das dióceses. Se miramos máis cara atrás, isto recorda de alguna maneira os asentamentos en tribus que había na poboación galega fai bastantes anos. No caso de Asturias, o que temos é unha cousa máis curiosa, que era o que tratábamos de atopar para o caso de Galicia cando empezamos con este estudio, que o que atopamos é que esta rexión de apelidos en Galicia teñen bastante semellanza con este mapa que temos aquí, que é o mapa dos dialectos do asturiano. Polo tanto, destes resultados podemos inferir que a poboación dos apelidos en Asturias está relacionada con aspectos lingüísticos, e que para a regionalización de apelidos en Asturias atopamos semellanzas coas divisións dialectais tradicionais do asturiano, como son o galego asturiano, o bable occidental, o bable central e o bable oriental. E tamén vimos na literatura que, de alguna maneira, igual que pasa para o caso de Galicia, que tamén coincide con asentamentos en tribus na poboación. A parte, na rede temos outro tipo de traballos iniciados. Por unha parte, como decíamos, queríamos construir rexións de apelidos seguindo propostas da literatura, como decía antes, tendo en conta as referencias bibliográficas que vimos ao principio, pero tamén queremos, de alguna maneira, adaptar novas medidas que teñan en conta a abundancia dos apelidos. É dicir, adaptando medidas de biodiversidade do campo da ecoloxía, traelas ao campo da lingüística. E o que nos preguntamos é se esas técnicas se poderían adaptar para obter, de alguna maneira, rexións dialectais. En ese sentido, traballamos co índice de Shannon e co índice de Simpson, pero adaptados ao contexto da onomástica.
Como decía tamén ao principio, aparte de querer construir un mapa de rexións de apelidos, tamén queremos buscar se hai algún patrón espacial subxacente. Entonces, estamos interesados ou pensamos que, por exemplo, os apelidos de tipo toponímico, é dicir, derivados de nomes dun lugar, pois presentan un patrón espacial que non é aleatorio. Entonces, bueno, en este caso, pois xurde o que se chaman estatística os campos latentes. Entonces, o que vamos querer facer en este caso é que para un apelido en concreto o que queremos é atopar unha estrutura subxacente que explica a variación espacial do mesmo e incluso a variación temporal. Entón, por exemplo, en estes 5 mapas que temos aquí, pois son as localizacións en Galicia de 5 apelidos toponímicos. En cores claras, pois temos os concellos onde aparecen eses 5 apelidos e despois en cores máis oscuras, pois o tamaño do punto vai ser proporcional ao número de persoas que levan ese apelido ponderado pola poboación do concello. Vale? Entonces, en este caso, para aplicar ou para tratar de atopar ese patrón subxacente, o que imos aplicar son unhas técnicas que se utilizan sobre todo no eido da epidemioloxía e que, bueno, utilizámolas para atopar o patrón espacial, pero que incluso no futuro querémolas aplicar para ver o patrón espazo-temporal. Entón, esta sería a salida que nos dá o noso modelo para eses 5 apelidos que vos enseñei antes, é un modelo espacial que axustamos co paquete INLA-DR. Entón, as cores en vermello pois son aquelas zonas onde está, como se dixésemos, a parte estruturada dos apelidos, é dicir, onde hai estrutura. Por exemplo, o primeiro, que é o apelido Miramontes, pois está por aquí. Todo onde hai azul, pois aí non hai presenza nin hai influencia do apelido Miramontes. E así sucesivamente co resto dos outros 4 apelidos. Ademais, queremos seguir traballando na rede en outros temas relacionados coa onomástica, queremos seguir avanzando na rexión de apelido, non vamos agora a ir a Cantabria, senón ir a España directamente, non? E, bueno, querríamos destacar que ata o momento non hai ningún análise exhaustiva sobre datos do censo. Hai varias publicacións, pero non nada que trate co total do censo de España. E despois decir que os estudos que levamos visto ata o momento, que son bastante parciais, que non realizan as correccións que aplicamos no noso método. Ademais, queremos comparar as distancias lingüísticas cas distancias onomásticas. E, por último, o meu grupo de investigación, o grupo que eu pertenzo, é especialista na estatística non paramétrica. Entonces, queremos, de alguna maneira, tratar de buscar eses patróns espaciais que comentaba fai un momento, pero empregando a estatística non paramétrica, como vemos, por exemplo, nesta imaxe que está aquí. Por último, decir que no grupo Filga colaborou nestes proxectos Xulio e Soraya, e no grupo que eu pertenezco, no grupo Modestia, Laura Calaza, que estaba, aínda que estatística estaba contratada pola rede, estaba no ILGA, Rosa Crujeiras, que non pode estar hoxe aquí, que desculpa a ausencia, eu mesma e Alberto Rodríguez Casa. E isto é todo. Moitas gracias. Unha pregunta? Bueno, pois así xa recuperamos o retraso todo. Bueno, pois esta parte acaba. Agora comeza a mesa redonda. Pero facemos un descansillo, non? Veña, bueno, pues gracias.